foi sempre a miña poeta, a miña guía. Dende pequeniña, eu sempre digo, ela e tamén Celso Emilio Ferreiro foron os meus compañeiros, os meus amigos. Rosalía, porque amo as túas verbas estou aquí, porque faz que volva cada día ao meu orixe e medre esa sede de dicir máis e máis e máis forte. Porque sei que estás nunha ribeira dourada, alón das derrotas son invisíveis, onde o vento acariña as raíces dos carballos coa paixón dun último alento. O teu nome revive en min a liberdade, porque ti esa onda que amarra os meus pés a terra e a túa voz a bandeira que me guía nesta andaina. Rosalía na fala, Rosalía no tempo, morriches e sigues nacendo.